Informativo local. Televisión de Cerceda. Comezamos o informativo de hoxe. Lembren, estamos a venres, día 2 do mes de maio. Comenzamos o mes de maio con unha boa noticia, xa que o Queixas, o equipo de fútbol cercedense do Queixas, conseguía matemáticamente, a falta de 2 encontros, o ascenso de categoría a Primeira Galicia, 2 ascensos consecutivos, merced a xornada que tivo lugar onte na segunda categoría Galicia. Noraboa o Queixas, despois volveremos a falar delo nos deportes. Hoxe, ademais, falaremos da carreira solidaria dos 11 das vías, que se celebra mañán sábado, 3 de maio, máis de 500 anotados. Falaremos da festa da terceira idade, do 17 de maio, tamén de unha invitación que fai o Concello á xuventude menor de 18 anos para ir a ver o partido entre o Básquet Coruña e o Barcelona, da Liga ACB. Falaremos tamén da Poseidon Race, 31 de maio terá lugar esta proba de obstáculos a finais deste mes, casi que 1000 anotados. Falaremos da renovación do DNI e do pasaporte, que se pode facer tamén neste mes de maio aquí en Cerceda, da homenaxe ao cura don Albino Verdía a finais tamén do mes de maio, de un curso gratuito de competencias digitais que organiza a Xunta, e tamén da ITV de Turismos. O luns e o martes que ven se pode pasar aquí en Cerceda. Como decimos, nos deportes repasaremos xa os partidos para esta fin de semana dos nosos equipos, felicitando xa o Queixas de antemán, aínda que tamén seguirá xogando, seguro que o celebrará esta fin de semana no seu encontro contra Ordes B. Agora loitará polo campeonato. Por último tempo, seguiremos con tempo revolto e inestable. Comezamos a crónica da xornada para falarlles da carreira solidaria os 11 das vías, que se celebra mañán sábado, día 3 de maio. Son en total anotadas 530 as persoas que van a participar, tanto da andaina, máis da mitade, como da carreira de 11 kilómetros e para outras carreiras para os máis pequenos. O Concello de Cerceda é o que organiza esta terceira edición da carreira solidaria os 11 das vías deste sábado 3 de maio, que conta ca colaboración do Clube Atlética A Silva e tamén do albergue da estación. Unha proba na que, ademais, pretende poñer en valor a Vía Verde, que une Cerceda con Oroso. A proba de 11 kilómetros, que combina trails e asfalto, terá un percorrido para dar a coñecer a Vía Verde, ao igual que a andaina, que transcurrirá durante 4 kilómetros pola Vía Verde. Tamén haberá probas para os máis pequenos e actividades con monitores ao longo da tarde mentre se están realizando o resto das probas. Decir que todo recadado se vai a doar á Asociación de Loita contra o Cancro. Ano pasado doáronse prácticamente 800 euros. Así que todo preparado para a tarde de mañán sábado celebrar a carreira os 11 nas vías. E tamén superan con creces xa as 300 persoas anotadas para a festa social da terceira idade, que será o 17 de maio, e que en este caso volverá a ser no pabellón de Limeixa, no Piñeiro. Será de novo, insistimos, a partir das 2 da tarde. O prazo continuará aberto para anotarse ata o 9 de maio. Sigue anotándose a moi bo ritmo a xente, unha festa, unha homenaxe aos maiores multitudinaria ano a ano. Para anotarse poden facelo no teléfono 981 68 60 68 polas mañáns, ou achegándose tamén polas mañáns presencialmente á terceira planta do Concello. Falamos agora de un partido de baloncesto da Liga ACB, o que poden ir rapaces e rapazas menores de 18 anos. O Concello de Cerceda invita a xuventude para vivir un partido de Liga da ACB de baloncesto entre o Básquet Coruña e o Barcelona. Ata o próximo 6 de maio, é dicir, ata o próximo martes, hai de plazo para anotarse nesta xornada de baloncesto élite na Coruña. Será o xoves día 8 de maio,
un evento que terá lugar ás 8:30 da tarde, un partido que será ás 8:30 da tarde no Coliseum da Coruña, un partido da Liga ACB entre o Básquet Coruña contra o Barcelona, encontro importante para os coruñeses na súa loita por manter a categoría. Ás 8:30 no Coliseum da Coruña, con saída de Cerceda ás 7 da tarde. A idade máxima será de 18 anos, irán en autobús acompañados por adultos. Poden anotarse a través dun enlace que atoparán na web municipal ou nas redes sociais. Se teñen algunha dúbida tamén poden chamar ao teléfono 981 68 50 01. Falámoslles agora de algo que está tendo lugar nestes intres, que os que nos sigan no informativo do mediodía, é unha homenaxe a Miguel Vázquez Grela, doble campeón galego de carreiras de montaña, que hoxe se fixo un homenaxe no Salón de Plenos da Casa do Concello. Este corredor cercedense de Queixas, Miguel Vázquez Grela, é doble campeón de Galicia nas carreiras de montaña no ano 2023 e 2024. Ademais, tamén é deportista embaixador da Vía Verde. Noraboa. A finais deste mes se celebra a Poseidon Race, será o 31 de maio. Falamos da carreira de obstáculos das máis importantes do panorama nacional. O próximo 31 de maio terá lugar a edición número 4 da Poseidon Race, dende que abriu xa a inscripción, foi subindo ano a ano o número de inscripcións. Nestes intres está de novo, igual que o ano pasado, rozando as 1000 persoas que van a participar, nada máis e nada menos. Xa pola mañán, ás 11:30, organizan tamén o primeiro Cross Poseidon Race, unha carreira solidaria de 5 km pola zona do parque acuático. O 100% do recaudado vai a ser para doar a Asociación de Esclerosis Múltiple da Coruña. O precio desta carreira de 5 km é de 10 euros, insistimos, que se doarán a Asociación de Loita contra a Esclerosis Múltiple. Logo xa pola tarde, as primeiras probas comenzarán a partir das 2 e en este caso están prácticamente cheas as inscripcións, especialmente Starter, xa están cheas, queda algunha na élite e tamén se poden anotar tamén no resto das categorías. A Poseidon Race xa é considerada como unha das probas máis completas e exixentes de Europa. Na categoría élite, dende os seus comenzos, xa foi un éxito na súa participación. Decir que o seu mentor, Álvaro Sánchez, preside a OECR Cerceda, sigue, en este caso, tendo éxito ca súa participación, donde contarán con atletas, con deportistas, os campeóns e os mellores de España, tamén de Europa e parte do resto do mundo. Así que un gran acontecemento, de novo, o que haberá en Cerceda o día, insistimos, 31 deste mes de maio. En este mes de maio tamén se pode renovar o DNI e o pasaporte. En concreto, será o 21 de maio, decirlle que dende a pasada semana xa se pode pedir cita para renovar o DNI e tamén o pasaporte en Cerceda. Vai a ser o mércores 21 de maio no Auditorio Municipal de Cerceda. A cita teñen que pedila nas oficinas xerais do Concello na planta baixa. Recordamos tamén que o sábado día 31 deste mes de maio un grupo de veciños organiza unha homenaxe ao cura de Queixas, Cerceda, Encrobas, Meirama, Lesta e Mercurín. O acto, que é don Albino Verdía, que ademais é colaborador desta casa, o acto comenzará cunha misa a 1:30 na igrexa de Santa María de Queixas, para despois celebrar un xantar ás 2 da tarde na zona do aparcamento ao lado da igrexa de Queixas. Se alguén quere anotarse, pois o precio de 40 euros para o xantar e o agasallo, os adultos, e 20 euros para nenos. O xantar é a base de entrantes, pulpo, carne, postre, e tamén se incluye nese precio o agasallo que se fará a don Albino Verdía. A partir das 4:30 da tarde actuarán as pandereteiras de Encrobas e o grupo de música tradicional galego San Martiño de Cerceda. Cambiando de tema, a Xunta de Galicia ofrece un curso de competencias digitais. Se trata dun programa destinado e gratuito
a capacitación de competencias digitais intermedias totalmente gratuito, 100% en liña e con titulización personalizada. É un programa acreditado pola Xunta de Galicia, totalmente gratuito, en liña e con unha titulización constante para mellorar o uso das tecnoloxías para situacións cotiás, crear e xestionar as redes sociais nas que se desea participar ou como ferramenta de ciberseguridade. O curso ten unha duración de 10 semanas, o propio ritmo sin horario, realizándose tamén sesións grupais de acompañamento con especialistas para resolver dificultades. En calquera caso, se alguén quere anotarse, lembren que é gratuito. Pode facelo a través dunha ligación que atoparán na web formaciondigital.gal. Se queren tamén ter máis información, poden chamar ao teléfono 681 053 179. A ITV de Turismo se pode pasar aquí en Cerceda. O vindeiro luns e martes aínda estarán aquí. O día 5 e 6 de maio, luns e martes, estarán na entrada do Parque Acuático no Acevedo. Unha unidade móvil da empresa Supervisión e Control. Para a cita previa, lembren o teléfono 981 92 80 80 ou a páxina web www.cicitv.com no apartado de cita previa. Pois comenzamos os deportes, igual que fixemos co comenzo do informativo, felicitando o Queixas pola súa brillante de novo ascenso de categoría e retomar esa primeira categoría Galicia na que xa estuvo. 2 ascensos consecutivos, lembren, o Queixas militaba na terceira Galicia, fai 2 temporadas, esta na segunda, e volveu a subir con Pablo como adestrador, de novo outro ascenso. Noraboa, porque aínda quedan 2 xornadas e o Queixas xa ascendeu matemáticamente de categoría e agora queda a loita polo primeiro posto, que terá que facelo nestas últimas 2 que restan. Xogará o Queixas e ademais celebrará seguro que xa o ascenso matemático na casa este domingo contra o Ordes B ás 6 da tarde na Revolta. Por tanto, insistimos de novo, noraboa ao Queixas polo seu ascenso de categoría. Nada sinxelo xa a primeira categoría Galicia. Pois en canto ao tempo, para mañán sábado, pois quedaremos en Galicia de novo ca influencia das baixas presións situadas ao oeste, con aire frío nas capas altas da atmósfera. Eso se traduce en inestabilidade que van a traer pois chubascos que poden ser trebuentos en algúns momentos do día, poden ser tormentosos. As temperaturas se experimentarán algún lixeiro descenso e o vento vai a seguir soplando de dirección variable, predominando o componente sur. Pois co tempo rematamos o informativo de hoxe. Nada máis, gracias pola súa compañía. Saúdos na radio de Marisol Rodríguez e de Tomás Ramos, na televisión de Manuel Iris e na redacción en que lles falou Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada, moi boas tardes. Adeus.